Xa están abertas as inscricións para as escolas deportivas da Pobra durante o presente curso. O Concello oferta unha ampla variedade con ata 19 disciplinas para nenos e adultos. A Concellería de Deportes xestiona directamente as escolas de predeporte e fútbol sala, mentres que o resto son impartidas en colaboración cos diferentes clubs deportivos do municipio. E depois tamén contamos ca axuda dos clubs, que sin eles sería moi complicado poder desenvolver todas as actividades deportivas que se fan no Concello. Temos atletismo, baloncesto, fútbol, patinaxe, temos remo, temos tenis de mesa, xadrez, temos tiro con arco, temos xogos de mesa, é dicir, temos unha oferta bastante variada, incluso estamos mirando a posibilidade de ampliar algunha máis, ainda estamos cerrando esas posibilidades que anunciaremos un pouquiño máis adiante unha vez este cerrado. E nada, eu como concelleiro de deportes agradecer o traballo do departamento, agradecer aos clubs e aos técnicos toda a implicación para poder dar unha oferta moi amplia e moi plural. En canto ás tarifas, establecense bonificacións para irmáns no caso dos nenos, mentres que os adultos tamén terán descontos se se apuntan a máis unha escola. Hai ademais novidades no pago das cotas, que serán por cuadrimestre e non bimensuais como ata agora. Os prezos este ano cambia a modalidade, que antes as actividades para adultos eran bimensuais, agora pasan a ser cada 4 meses, ou sea, de outubro a xaneiro o primeiro cadrimestre e de febreiro a maio o segundo cadrimestre. As actividades darán comezo o día 1 de outubro e, bueno, as escolas deportivas tamén, algunhas xa están en funcionamento, como é patinaxe e atletismo, as pertenecentes aos clubs, e as demais darán comezo tamén o día 1 de outubro. Os interesados en participar deben entregar o formulario cuberto no rexistro do Concello ou a través da sede electrónica. O pago realizarase unha vez confirmada a matrícula.